Este é o momento en que efectivos da Garda Civil desaloxan un grupo duns 10 veciños de Sarria que se negaban a abandonar a zona do Toleiro logo de que comezara a tala das árbores previa á obra de encauzamento do río. Dende hai un mes, membros da Plataforma en Defensa do Río turnábanse para impedir a tala. Agora din que o comezo dos traballos os colleu por sorpresa e amosanse estranados ante a presenza dos grupos antidisturbios, xa que aseguran que a súa sempre foi unha protesta pacífica. Non somos xente pacífica, intentaremos na medida do posible, evidentemente é imposible controlar a tanta xente, non? Pero na medida do posible, por suposto que queremos facelo todo de unha maneira pacífica. Non somos personas, non animales. Os que están demostrando ser animales son os de outra parte. Non, porque a Guardia Civil sigue mantendo un comportamento exquisito desde o minuto cero hasta o final, porque ao fin e ao cabo tanto a eles como a nós os ponen os pés dos cabalos, non? Para que lles fagan o traballo sucio. Ainda que se viviron momentos de tensión, non chegou a haber enfrontamentos entre as forzas de seguridade e os veciños. Unha vez efectuado o desaloxo, os membros da plataforma dirixíronse ao Concello para entrevistarse co alcalde, pero non houve acordo sobre a fórmula da xuntanza e non chegou a producirse. Arestora, un grupo duns 30 veciños permanecen pechados nas oficinas municipais a espera de explicacións do acontecido. Presentaron ante os medios unha postura conciliadora de que escoitaban os veciños, de que importaba moito a voz dos veciños, e, bueno, están demostrando todo o contrario. Decir, despois de decir todo eso, nos desayunamos con isto, con a presencia das forzas antidisturbios, ca presencia da Guardia Civil, ca tala de árbores que nos iban a talar, e incumplindo todas as normativas que están estipuladas para a corta de árbores, por exemplo. A plataforma presentou unha denuncia ante o Seprona pola tala e a última hora da mañá a xuíza de Sarria ordeou para os traballos. Dende o Concello afirman que só se van talar 6 ou 7 árbores e lamentan o que califican como falta de vontade de diálogo por parte da plataforma.